Como se chama vostede e cantos anos ten? Pois eu vou fazer xa digo que vou fazer os últimos anos que ven 89 anos. E como se chama? María Castro. De onde é vostede? Eu son das Cornaluz, pero vivo na tal xa há moitos anos, porque xa o fillo máis velho ten 70 e tantos anos, está en Vitoria, e o outro xa se retirou. E o outro é máis novo, que ten 50, terá 54, que ten a filla ten 52, e levabanse por 2 anos. Como se sinte físicamente e mentalmente? Pois non me sinto moi ben. Non me sinto moi ben porque estou sola. Tive unha muller, tenho unha muller para que me vai á noite. Os fillos puxeron unha muller pois para que me vai á noite e para que me vai á mañá. Levantarme e arriar e eso todo. Pero eu mellor quería estar na miña casa fixa. Pero, meterme aquí, pois, teño que me conformar. Como se leva co resto da xente de aquí? Moi ben. É unha xente de maravilla. Desde logo, non pensei que era así. É moi boa xente, todos. Todos que eu conozo aquí, todos. Porque eu vou dormir á miña casa, eu non sabe dormir á miña casa, a casa a cada un, todos que estamos aquí. Entonces a filla ven por os domingos, ven pasalos un a min, porque vive en Xinzo, que ela ten piso en Xinzo, e ten